O partido entre o Noia Portos Apostoli e o Servigroup Peñíscola foi aprazado pola alerta por vento en Peñíscola. Mentres, os noieses tamén pensan nos cuartos da Copa do Rei ante o Valdepeñas, e a Copa do Sar centra tamén a atención na comarca. O encontro correspondente á xornada 18 da primeira división do futsal entre o Noia Portos Apostoli e o Servigroup Peñíscola, previsto para o anterior sábado, quedou aprazado por decisión do xuíz de competición. O partido que ia disputarse na pista do Servigroup Peñíscola non puido celebrarse debido ao peche da instalación deportiva por parte da Autoridade Municipal de Peñíscola, tras activarse a alerta por vento decretada polo Centro de Coordinación de Emerxencias da Generalitat Valenciana. A nova data do encontro será fixada nos vindeiros días hábiles polo propio xuíz de competición, logo de escoitar a ambos clubes que poderán propoñer de mutuo acordo unha alternativa. Pero a atención do fútbol sala tamén está posta na Copa do Rei. Este mércores 18 de febreiro, o Noia Portos Apostoli disputará os cuartos de final fronte ao Valdepeñas. O encontro xogarase na casa ás 9 da noite, nun duelo decisivo que pode marcar un fito histórico para o conxunto noies. Por outra banda, o fútbol na comarca continúa o seu curso coa disputa dos oitavos de final da Copa do Sar. Mañá será a quenda do equipo do Oleiros, que se medirá ao Racing San Lorenzo no campo da Trinidade, en Ribeira, ás 7 da tarde. O adestrador Anthony García amósase optimista e asegura que o principal obxectivo será gozar do partido e manter a liña de xogo amosada ata o momento. Y vamos a intentar también pasarlo bien, más que la sensación de que vamos de favoritos ya que jugamos en casa, ¿no? Todo lo contrario, creo que ellos son los favoritos. Intentaremos ofrecer lo que cada domingo intentamos ofrecer en la Trinidad, ¿no? Que es un poco de diversión, alegría y aparte pues intentar seguir con la portería cero, que es importante. Tamén puxo en valor o nivel dos equipos da comarca, destacando a igualdade existente nesta competición. A ver, jugar contra tus vecinos siempre es un aliciente a mayores, ¿no? Y más que nada aquí en la zona, que tenemos a Xuño, tenemos a Lampón, tenemos a Artes, tenemos a Guiño, tenemos al Son, y claro, y todos al final juegas contra gente que conoces y esa motivación extra pues es lo que supone perder, ¿no? García subliñou ademais a importancia do apoio da afección, sinalando que o cariño que reciben nas bancadas é un aliciente fundamental para o equipo. La gente nos sigue y se agradece, la verdad, jugar los domingos petado con el campo lleno y aparte jugar derbis, porque juegas derbis cada 3 semanas, cada 2 semanas y eso es una fuerza para el equipo, ¿no? Que ver gente que en la grada, que te venga a ver, es un aliciente, ¿no? Outros conxuntos da zona, como o Xuventud Aguiño e o Artes, tamén afrontarán compromisos importantes esta semana nunha Copa do Sar que promete emoción ata o final.